Moitas gracias ao Concelleiro de Cultura por acompañarnos e colaborar con nós. Moitas gracias a membros das asociacións de memoria que sempre están aquí. Moitas gracias tamén especialmente a Casa Museo Casares Quiroga, que se encarga de todo isto, que nos abre además un luz que está pechado, e moitas gracias aos que estades aquí para acompañarnos. Moitas gracias á prensa, porque sin a prensa non existimos e, sobre todo, non podemos visibilizar estes casos. O Holocausto é o resultado dun programa de persecución, encarcelamento e exterminio levado a cabo polo nazismo que asesinou a máis de 6 millóns de persoas. Tivo a súa orixe no intento de eliminación da disidencia política e ideolóxica e derivou nun xenocidio que contou coa colaboración da dictadura franquista e que perseguiu miles de homes e mulleres que fuxiron do Estado español despois da derrota da República do 39 e despois da derrota da República no 39 e tras a instauración do réxime fascista. Falamos de xente corriente que fai cousas extraordinarias e temos o deber de recordar de aqueles deportados que memorizaron na súa cabeza e no seu corazón esos nomes para que nunca se olvidara. Recordaban que estaban na lista da memoria, na lista do corazón, para que non se olvidara o que sucedeu. Temos recollida decenas de historias de dolor dos supervivientes e da súa familia, porque loitamos contra o esquecemento. Foi difícil a supervivencia. Unos sobreviviron porque traballaban nunha granxa e roubaban a comida aos porcos. Outros non aguantaron tanto e tiraronse as alambradas. Outros sobreviviron co dolor no corazón e na alma para poder seguir contando. E ese dolor continúa. Desde a Asociación de Recuperación da Memoria Histórica presentamos estes casos porque queremos que sean levados á xusticia, queremos que sean levados á xusticia argentina para que alguén en un juzgado se conte isto. A responsabilidade do goberno franquista foi moi grande. Eles non tiñan por que ter morto, eran gobiernos amigos, pediron moitas veces desde Alemania que facemos con esta xente e tuveron a calada por resposta. Moitos das persoas que estaban no campo eran menos, tiñan 13, 14, 15, están documentados. Persoas deportadas estaban en campos de prisioneros de guerra. Os campos de prisioneros de guerra tiñan unas normas, podían inscribir a familia, estaban ben alimentados, había unas normas, estaban admitidos pola Convención de Ginebra e, a pesar de todo, o non contestar ao goberno español, foron deportados. Vamos lembrar as Seijas e as cartas a Alvedro, que o mandou a familia a Francia para que salvara a vida, a Manuel Rodríguez Louro e a súa fuxida por mar desde o Ézaro, a epopeia de Suárez Blanco con decenas de mariñeiros que buscaban a libertad en Francia e que son confinados en campos de refugiados, a Bregua, que era futbolista, o concelleiro Martín Ferreiro e a súa odisea por Francia, os irmáns Díaz Hortas de Outero de Rei, que matause en Aurelio, tuvo que ver morrer o seu irmão Vitorino, e a Rafael Pardo Vales do Corgo, morto xunto co seu sobriño José. O campo de concentración é unha gran máquina para convertirnos en animais que aínda neste sitio poden sobrevivir, e por eso débese querer sobrevivir, para contalo, para dar testemunho, e que para vivir é importante esforzarse por salvar, polo menos, o esqueleto, a armazón, a forma de civilización, que somos esclavos sin ningún dereito expostos a calqueira ataque, abocados a unha morte segura, pero que nos queda unha facultade, debemos defendela con todo o noso vigor, porque é a última, a facultade de negar o noso consentimento. Palabras de Primo Levi. Tamén con Primo Levi vamos a empezar un poema, Si esto es un hombre, que nos leerá o poeta Jean Alcalde Dans. Bueno, moitas grazas a todas e todos por estar aquí. Eu son dunha xeración que, onte nunha entrevista en El País, Rafael Israel falaba disto, da xeración que ten que lembrar isto para que non volva a correr, non? Como hai males que volven a ocorrer con diferente forma, pero que teñen igual resultado. Rafael Israel, presidente da Unión Francesa de Deportados, era o preso 173295, ata ese punto se chegaban a maldade de convertir en números, en o que esos serían códigos de barras, vidas humanas, non?
bueno, invocar aquí a Primo Levi creo que ven moi a conto, moi humano e moi necesario. A parte de Primo Levi hai unha figura que si quería mentar hoxe, que eu recomendo a súa lectura, unha figura non tan mentada, pero creo que necesaria, que é a figura de Viktor Frankl. Viktor Frankl foi un psiquiatra que padeceu os horrores dos campos de concentración, é autor do libro O home na procura do destino. Fala do destino como esa meta final, esa meta única, esa vontade de manterse vivos. Pensaba na súa muller, nas súas fillas, incluso naquela patria que o traicionou e o deixou nas garras do nazismo, non? Tras o Anschluss. Viktor Frankl, case non discípulo, pero sí coetáneo de Freud. A vontade como última luminaria, como esperanza para seguir adiante, fora desa máquina de destrucción. A fin do holocausto non supón a fin dos holocaustos. Coñecemos un holocausto en singular, hoxe en día seguen a ocorrer outros holocaustos. E o peor ainda, o holocausto das ideas, a configuración etérea do holocausto, a defensa programada e artellada de seguir perpetuando con outras máscaras os mesmos valores e a mesma destrucción humana. Antes de tamén mencionar a Primo Levi, mentar deste desastre, deste cataclismo, deste apocalipse, surxiu unha Europa social, unha Europa que procura a cohesión, unha Europa de traballadoras e traballadores unidos en fraternidade. A beleza que puido xurdir desa Europa unida, desos povos en fraternidade, é tamén grazas e moi a pesar deste sacrificio colectivo, deste asasinato colectivo. Podemos ter hoxe unha Europa social e podemos dar grazas dunha Europa social, colectiva, en dereitos e deberes. Tivo que pasar unha grande masacre, tivo que sufrir unha grande masacre imperdoable e aínda sen reparar, na súa xusta medida, sobre todo no caso que nos atinxe aquí, caso galego, caso español, para ter unha Europa de dereitos, unha Europa social que algúns queren acabar, queren destruir, enarbolando ideas que ulen a naftalina, non? Para iso, a poesía de Primo Levi, un dos pensadores máis necesarios, ainda despois, case 30 anos despois da súa morte, nos anos 80, necesarios na Europa, penso, isto é profundamente persoal, na Europa de hoxe, ler a Primo Levi. Este é o poema Si esto es un hombre. Está en castelán, a miña intervención en galego está en castelán, a miña fonte original en castelán, para traducilo, preferín cinguirme a fonte na que eu tiña accesible, que era en castelán. Los que vivís seguros en vuestras casas caldeadas, los que os encontráis al volver por la tarde, la comida caliente y los rostros amigos, considerad si es un hombre quien trabaja en el fango, quien no conoce la paz, quien lucha por la mitad de un panecillo, quien muere por un sí o por un no. Considerad si es una mujer quien no tiene cabellos ni nombre, ni fuerzas para recordarlo. Vacía la mirada y frío el regazo, como una rama invernal. Pensad que esto ha sucedido. Os encomiendo estas palabras. Grabadlas en vuestros corazones. Al estar en casa, al ir por la calle, al acostaros, al levantaros, repetídselas a vuestros hijos. O que vuestra casa se derrumbe, la enfermedad os imposibilite, vuestros descendientes os vuelvan el rostro. Moitas grazas. Vamos presentar unos casos significativos para a querella e son os familiares os que nos contarán a historia. O primeiro caso que vamos presentar é o caso de Rafael Pardo Vales e o seu sobrinho José Sánchez Prado. Vai ler o caso, vai contar o caso a súa sobrinha Isabel Cenamón. Bueno, pois o primeiro tamén agradecementos á Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, a todos os presentes por vir, sinto dar a espalda. Bueno, pois aquí tedes a meu tío Rafael,
Estou un pouco nerviosa porque, bueno, despois de escoitar este poema, pois unha sempre evoca ou intenta evocar aquel terrible sufrimento polo que tiveron que pasar esta xente, non? Naceu nun pobo moi cerquiña de Lugo, de La Xosa. Era o irmán máis pequeno, eran 5 chicas, unha delas miña avoa, a que o precedía, e logo estaba el, o único rapaz, o único home, o chichi da familia. Bueno, pertencía a unha familia de ferroviarios, o seu pai era o guardagullas da estación, e todas as irmás, miña avoa casou cun ferroviario, outro irmán tamén, tres irmáns, é dicir, a miña familia, eu son bisneta, neta e filla de ferroviarios. Bueno, pois se foi a Barcelona, era garda de asalto, o destinaron ali estaba tamén o seu sobriño José. Era sarxento cando tiveron que marchar a Barcelona porque a guerra acabara, a guerra española, bueno, xa sabemos. Ali en Francia supoño que pois faría trincheiras como moitos que axudaron na liña Maginot. Con tan mala sorte que entran os nazis en Francia e acaba nun Stalag cerca da cidade de Bremen. Dali o trasladan a Mauthausen e de Mauthausen a Gusen. Morreu ali en Gusen un 7 de xaneiro aos 30 anos en 1942. Pois imaginamos un 7 de xaneiro naquelas latitudes, morrería de frío, de disentería e do sufrimento. Como sei eu esta historia? Bueno, pois seina porque miña avoa, cada vez que poñían películas da Segunda Guerra Mundial, cada vez que salían os nazis, botabas a chorar. Eu lle decía, abuela, por que choras? É que eu non podo ver a esta xente, a estes alemáns non os podo ver, pero e logo, que pasou? Un bo día, pois sacou da súa caixa de fotos antigas, sacou a imaxe do seu irmán e empezou a contar a historia. Bueno, eu seina por ela. Casi sei eu máis desa historia que sabía o seu fillo, meu pai, porque os cativos estas historias na posguerra non se lle contaban, a represión foi terrible. Canto menos souberan os rapaces, pois era tamén unha seguridade para eles, non iban dicindo, pois eu tiña un tío que que morreu nun campo de concentración por ser fiel á República. Bueno, miña abuela en varias tardes me foi contando, incluso tiña cartas, porque unha cousa curiosa, el cando estivo en Francia, por aquelo da censura aquí en España, escribía vía México, mandaba cartas a México e de México viñan a Galicia. En unha desas cartas pois viña unha foto dunha muller francesa ca que establecera unha relación. Non sabemos si temos parientes en Francia ou non. Bueno, este un pouco así resumido, pois o caso deste home. A familia, o único que puido facer pois foi lembralo. Meu pai chamase Rafael, na súa honra,
outro primo, outro fillo de outra irmá tamén se chama Rafael. Era o que podían facer, porque, bueno, miña abuela vivía na hoxe Avenida de Oza, antigamente Avenida de General Sanjurjo, dos castros de toda a vida, e cada vez que pasaba Franco, miña abuela tiña que sacar a banderita e colgala no balcón da casa. Bueno, xa digo, gracias a todos por escoitarme, por vir. Creo que é importante pois que contemos estes casos, porque hoxe pois hai moitos rapaces e rapazas adolescentes. Eu son mestra que xa naceron ca democracia, xa naceron democráticos, xa non hai que loitar, pero sí hai que loitar, porque non se esqueza e porque a historia pois non se repita. Moitas gracias. Moitas gracias, Isabel. Ten a palabra Encarna Díaz. Vai contar o caso do seu pai e o seu tío, Aurelio Díaz Hortas e Vitorino Díaz Hortas. Hace unos 13 años, cuando llegué a España, este señor, Manuel Rivas, no se acuerda de mí. Lo primero que quise hacer es venir aquí a visitar este museo, porque se lo prometí a su hija, María Casares, que conocía a París, claro. Y cuando llegué aquí, le dije, pero es que este hombre está más reconocido en Francia que aquí en España, como muchas veces pasa. Y entonces me vio llorar, le dimos un beso y me regaló un libro. Como lo tengo. Y leí su libro antes de venir. Hay que leerlo, que ahí hablo de mucho de Galicia. Los libros arden mal, ¿verdad? Ese libro lo he leído 3 veces. Aún lo tengo que volver a leer. Es una paréntesis. Entonces, todo mi respeto por este museo, todo mi respeto por ese hombre que vivió aquí, señor Casares, que también fue una víctima del franquismo, que cuando llegó a París a los pocos meses murió de pena y de todo, ¿no? Ustedes saben mejor que yo. Es una paréntesis. Y ahora no voy a hablar mucho de mi padre porque me pongo a llorar. No puedo controlarlo. Me quería mucho mi padre. Aurelio Díaz Hortas, de Lugo. Él sobrevivió 4 años y medio de Mauthausen. Su hermano, que tenía 5 años menos, a los meses de llegar a Mauthausen, lo llevaron para Gusen. Allí era un campo que hicieron, además de Mauthausen, para eliminar los que no servían para trabajar. Está clarísimo. Los que no eliminaron por el hambre y las bofetadas y todo lo demás, los eliminaban pues, haciéndoles hacer un trabajo que ningún hombre podía aguantar. Y sobre todo tomando como sopa agua caliente. ¿Y dónde estaba? Aquel murió en Gusen a los pocos meses de llegar. No era tan fuerte como mi padre. Mi padre estaba acostumbrado a luchar. Luchó toda su vida hasta que murió. Y también me enseñó a mí a luchar. Aunque a veces tengo ganas de bajar los brazos porque cuando veo lo que está pasando hoy de nuevo en España, bueno, no solo en España, que veo que en España hubo un golpe de Estado, ¿no? Para mí no fue una guerra civil, fue un golpe de Estado. Perdón, lo tengo enfrente y necesito fijarme, perdónenme. Es para concentrarme, ¿saben? Gracias. Me da mucha rabia de ver que tenemos en el gobierno esa gentuza, Vox y compañía. ¿Cómo es posible? No, pero es que está guiado. Es que se levantaría ahora y cogería la metralleta ya para cargárselos. Que es insoportable. Es que vino aquí un hombre que quiso dar un golpe de Estado en un país.
y lo recibió el alcalde de Madrid. Es que estoy nerviosa por eso, es que tengo ganas de pegar a alguien. Como no puedo pegar a nadie, ¿no? Si hablo de mi padre, si lo recuerdo tanto, a veces le estoy hablando todavía, papá, a ver, ¿qué hacemos con esta gente? ¿Por qué no me haces hombre en vez de mujer y iban a ir a dar puñetazos? Primero el alcalde... que los hombres. Bueno, igual, por lo menos. con la mente, pero con los músculos no. Os necesitamos los hombres, ¿eh? Os necesitamos. Bueno, a ver, voy a ser breve, porque no me gusta hablar de esto, de verdad. Papá de Lugo, ya lo dije, ¿verdad? Fue guardia de asalto y le enviaron a Barcelona. Cuando Barcelona cayó, que fue el último que cayó en España, como muchos más, pensó encontrar la libertad en Francia y se fue para Francia con su hermana. Allí, eso en 39, yo quedé en el vientre de mi madre en España, que envió a La Coruña para que no se quedara solo en Barcelona, a La Coruña junto a la familia Díaz. O sea que yo nací en Coruña por casualidad. Podría haber nacido en Barcelona o no haber nacido, porque si hubiese cruzado la frontera no hubiese sobrevivido. Y todo eso, mientras tanto, el papá entró con la resistencia francesa. Tengo aquí unos papeles que lo demuestran, si quieres, os lo enseño. Y estuvo 2 años hasta que los enviaron también a defender Maginot. Y allí los alemanes los cogieron a todos. Y sobrevivió en Francia porque luchó. Porque los que siguieron en las playas de Argelès y compañía, muchos murieron de hambre, de enfermedades, de horrores, de verdad. Y él sobrevivió porque siempre luchó. Yo creo que le dio una fuerza para incluso mirar a algún alemán a los ojos. Se recibió bofetadas, pero los miraba a los ojos. Él cuando nunca contaba lo que sufrió él. Era muy orgulloso. Siempre contaba lo bonito. Yo aprendí cosas de él por un libro que escribió que nunca se quiso publicar en España. Y en Francia no le dieron tampoco mucha importancia. Hay tantos franceses también que murieron en los campos, que papá solo era uno de ellos, ¿no? Y no se publicó el libro, pero lo leí y aprendí muchas cosas. A mí no me contaba, porque no quería que yo sufriera, pero bueno, como le iba a sufrir. Y me contaba, lo que no me contaba es que, mira, coge este libro, o sea que tengo una cabeza llena de libros, de historias, de fotos, de películas, porque en Francia sí, y usted lo sabe, porque estuvo mucho en Francia, ¿verdad? Que allí sí se hablaba de esto sin vergüenza. A mí al contrario, yo tenía un comercio y cuando... ¿usted es española? Sí, ¿qué hace aquí tal? Pues mire, soy hija de refugiada. Y se me admiraba. No, yo no quería dar pena, para nada. Yo tampoco. Y no quiero que se tenga pena ni de mi padre, ni de toda esa gente que luchó. Al contrario, con orgullo. Puedo, sí que puedo. Me pierdo el libro, pero voy a poder, ¿verdad? Sí. Animarme, por favor, o hacerme preguntas. Que es más fácil contestar que me pierdo el libro porque estoy muy nerviosa, de verdad. ¿Estás haciendo que tu padre fue muy valiente, que aguantó, que no le gustaba la pena? No. Que tú te sentías muy bien cuando estabas en Francia porque se reconocía tu padre. Exacto. Y cuando vine a las España... dificultades que tuvo después él cuando salió también, que no fue la vida fácil, ¿verdad? Oh, para ninguno. Los que sobrevivieron, bueno, él que dejó a su hermano allí, imagínate. Yo lo que viví con mi padre, yo conocí a mi padre, tenía 11 años, cuando él recuperó una salud, más o menos, porque era pensionista 75% en Francia, menos mal, se podía presentar en todos los sitios públicos y tal. A los 11 años
que fui a conocerlo, ese señor escritor que podía escribir un libro sobre mi vida, sobre nuestras vidas, ¿verdad que sí? Esa emoción de encontrarlo en Ondaya. Mi padre, que no conocía, yo tenía una foto y cada señor que entraba le miraba. Y me había dicho, para hacerlo sonreír un poquito, me habían dicho que fuera, cuidado, que tu papá va a llegar con pantalón corto, que los franceses van todos en short. Entonces yo, cada vez que venía a entrar uno con pantalón corto, le miraba, no, papá iba vestido normal. Y le reconocí a pesar de los años, claro, porque la foto que yo tenía era esta foto, además. En esta foto. Leía el otro hombre. Bueno, no os cuento lo que pasó, porque yo perdí el de nervios, perdí el conocimiento. Me desmayé. Y él también no se desmayó, pero aguantó como un señor que era, pero para mí sigue estando vivo. Está a mi lado, además. Aquí. ¿Cuánto sufrimiento? ¿Para qué? Yo os pregunto, ¿para qué? ¿Por qué? ¿Para qué? Si estamos en democracia, sí, pero cuidado. Se pierde muy rápido la democracia, ¿verdad? Hay que ser muy prudentes diciendo estamos en democracia. Yo creo que solo estamos en media democracia, porque hay gente que ya no nos deja actuar como que quisiéramos actuar, ¿no? Perdón, Carmen, tú quieres que hable de mi papá, pero ya está dicho. Si quieres que hable de los demás, entonces sí que ya cojo ánimo, porque ya son cosas que ya me dan nervio. Ya está, perdón. ¿Va por ellos, verdad? Sí. Hubo muchas mujeres, ¿eh? No nos olvidemos, en el campo, muchos, que pasaron. Una cosa que le decía. No solo son los deportados, que hay que recordar, ¿verdad? Me dirijo mucho a él porque lo admiro mucho. A Rivas, le quiero mucho. Él no lo sabe, pero le quiero mucho. Y como he leído con sus libros, además, mucho sufrimiento. En Galicia no vinieron con aviones. No. El señor Franco protegió Galicia, ¿verdad? Qué bien, gracias. Pero, ¿y todo lo que pasó? Tenéis que comprar su libro, ¿eh? Los libros son de mal. No, de verdad. Porque... yo aún lo tengo. Lo que pasa es que es muy espeso, ¿eh? Y no se puede leer en la cama. Y a mí me gusta leer en la cama. ¿Sí? Pero hay que leerlo porque ahí explica todo lo que pasó en Galicia. Además de los que fueron, que venían a buscar por la mañana, tempranito, y a dar un paseo, y que ya no volvían, ¿verdad? Y ya está, me tengo que callar, ¿verdad? No, es que si estaríamos toda la vida escuchándote, no, pero porque encarna es muy emocionante, todo lo que conta es muy emocionante. O que pasa es que, bueno, vamos a darle, aquí estás bien, vamos a darle a palabra tamén a... É moi bonito escoitarte e é moi emocionante porque son contraste das dúas vidas de Francia, vivir aquí, ir para lá, volver para aquí, o encontro dos mundos. Tengo una vida muy difícil. Y también soy la mitad gallega y la mitad danesa, ¿eh? Por eso de Castillo, mi mamá era de Castillo. Me dejó de tener una niña. Y en un castillo, esa mamá tenía familia, 2 hermanas y mi madre fueron rapadas y fusiladas delante de su casa. Tengo una foto que me cogieron. Yo fui allí hace 20 años, no más. Cuando estuve en la casa,
está precintada porque nadie quiso vivir en esa casa. Ese pueblo tenía reputación de anarquismo, ¿no? Y una hermana de mi madre, el único que conocí, cruzó la frontera con las dos muñecas rotas, porque hay un castillo muy antiguo, bueno, ruinas de un castillo, pues se llama un castillo, cerca de Zaragoza, y se refugiaron en esas ruinas, pero cuando vieron que llegaran los buenos, pues muchos se tiraron para huir, y a pie, cruzó la frontera a pie hasta Bordeaux, ahí cuando yo lo conocí, hace 20 años que lo conocí, pero no sabía que tenía un tío por la. Pero también hay muchas cosas así que pasaron. No solo los deportados merecen nuestro respeto y nuestro recuerdo, también toda la gente que sufrió en las cárceles y todo lo demás. Barcosana y compañía, también me acuerdo mucho de eso. ¿Vale? Perdón y gracias. Agradecemos enormemente estos testimonios porque é moi difícil contalos. É moi duro contar estas cosas. Ten que abrir un corazón e ten que abrir moito dolor e agradecémolo a ti e a todos. Ten a palabra ahora Julia Longueira Seijas, neta de José Seijas Insua. Gracias. Bueno, eu traio aquí, está escrito, pero tamén o vou a falar a miña maneira. Eu sou neta de José Seijas Insua de Carral. O meu avó estudiou para perito mercantil. Fixo a mili, e ao vir da mili fixo unhas oposicións para que lle chamaban o guardia de asalto tamén, como nos outros casos, con destino tamén a Barcelona. Ali en Barcelona, pois claro, estuvo traballando, estuvo tamén en Valencia, pero claro, surgiu que foi a Guerra Civil, como todos sabemos, e tuvo tamén que escapar para Francia, como todos os restos que escaparon. Ali en Francia, pois estuvo facendo que eran as trincheras para os franceses. Polo general, os españois era o que estaban facendo. Facían ali as trincheras para eles. Estuvo pola zona, a ver se non quero equivocarme, pero en San Ciprián, me parece. Estuvo en San Ciprián. Estaba na compañía 109 de traballadores españois. Nós temos cartas del que mandaba a seu irmán e máis a súa muller, no que, bueno, sempre pedía que, por favor, que estuveran unidos, porque aquí na miña familia uns eran dun bando e outros eran de outro. Que houbera unión entre eles, pedía papel, por favor, se lle podía mandar papel, porque non tiña con que escribir. Quería escribir e non tiña con que. Incluso chegou a pedir un libro de Rosalía de Castro para poder darlle clases, que non recordo ben se era de castelán ou galego. Imagino que se de Rosalía, que sería de galego, seus compañeiros. Bueno, despois de todo isto chegaron os alemanes e tamén o levaron para Mauthausen. Ali, como todos sabedes, as que tuveron que pasar son horrible. O que tuveron que pasar ali foi horrible, horroroso, indescriptible. Xa vedes, e leístedes todos, imagínome, a historia. O que era Mauthausen, aquela canteira que tuveron que subir con kilos e kilos encima, que eles non pesarían nin 40 nin 30 kilos algún, imagínome, hasta que acababan con eles. Así que xa acabaron con eles e xa non tiñan forza, estaban enfermos, pois os pasaban para Gusen. Ali sabedes como os mataban. E bueno, a historia do meu abuelo era unha historia de amor, porque se enamorou de miña abuela, e claro, foi para Barcelona para poder ganar a vida. E truncouse todo por culpa dunhas ideas.
Non sabemos como puido ser a vida de miña nai, porque miña nai, por culpa de todo isto, ten bastantes problemas psicológicos. Acórdase, en Barcelona, cando viñan os avións, cando sonaban as sirenas, e eu que teño 49 anos, cando tiña como 12 anos, 13, aínda me acordo que miña nai escoitaba un avión que iba para Alvedro, ou un helicóptero, ou unha avioneta, calquera cousa, ela era a primeira en escoitalo. E dicía eu, non ven nada, dicía ela, sí, aí ven unha avioneta ou un avión. Sempre tuvo moitos traumas por culpa da guerra, por culpa de escapar, porque ela estaba en Barcelona e escapou con miña abuela. Elas escaparon para Carral. E meu abuelo, aí foi a despedida deles. Me parece que foi nunha estación de tren. Porque ela acórdase que a sacaron por unha ventanilla dun tren e nunca máis volveu a ver a seu pai. Como decía, como se chama? Encarna. Encarna miraba a foto, verdad, Encarna, para ver se aparecía teu pai. E miña nai tamén, porque miña nai tiñan o que lle chamaban unha taberna en Carral, un bar, unha taberna, e cada vez que abría alguén, un home, esa porta, un descoñecido, sempre dicía, será meu pai, porque, claro, tardaron en saber que estaba morto. E, bueno, espero que non volva a sucederá, porque volverá a suceder. E todo por ideas, de que se eu son dunha religión, que se ti eres de outra, que se eu teño esta maneira de pensar, ti tes a outra, pois o que máis ten poder, o que máis ten un momento de apoio de outros, son os que van a ganar e os que van a pisotear o resto. Quero vos dar as gracias por escoitarme, porque para a familia, para os familiares, para nós é moi importante que todos nos escoitedes. Queremos que quede sempre no recuerdo. Moitísimas gracias á memoria histórica, a todo o que facedes. Nada, seguro que me quedaron moitas cousas no tinteiro, pero é o que puiden contar. Moitas gracias. É bonito escoitar a netos que non conoceron os abuelos con tanto amor e con tanto cariño. E, bueno, supoño que estaría o teu abuelo Julia moi orgulloso de ti. Eso espero, menos de ver. Manuel Rodríguez Louro, que era de Ézaro, tuvo unha vida tamén moi azarosa. O seu sobrinho, que está en todos os actos, evidentemente non pode vir a tantos porque non pode deixar o traballo, pero encomendoulle este traballo que conte esta historia a un das persoas que está colaborando na súa biografía, un investigador, estudioso, escritor e, bueno, e sempre generoso, Francisco Fernández Naval. Él nos contará a historia de Manuel Rodríguez Louro. Boas tardes. Como di Carmen, eu non son familiar de Manuel Rodríguez Louro, pero levo moitos anos detrás da súa historia, porque hai moitos anos que escribí un traballo sobre os barcos do exilio, e el foi un dos 13 mozos que, refuxiados no Monte do Pindo, para non ser levados a pelexar co exército franquista, secuestraron un barco, o As, diante da Illa Lobeira, e nel fuxiron hasta que os atopou un cargueiro inglés e os levou a Bristol. E empezou unha deriva tremenda que o levou cara ao final, que podedes intuir por do que estamos falando. Manuel Rodríguez Louro nace no ano 1916 no lugar da Torre, na parroquia de Ézaro, no concello de Dumbría. No ano 1937, cando se produce unha segunda leva enorme de rapaces novos por parte do exército franquista, sobre todo en lugares xa que caeran desde o principio en mans do franquismo, como Galicia,
El e o seu irmão Xaquín marchan ao Monte Pindo xunto con outros centos de rapaces de toda a contorna, de Muros, de Mazaricos, de Dumbría, de Carnota, para esconderse, acocharse ali e que non os fagan loitar no exército que non queren que ganen. Xa antes o irmão tamén estuvera fuxido no 36, ao final o irmão entrégase e acaba loitando no exército de Franco. Os dous irmãos xunto con outros 11 mozos vos decía, cando vai a chegar o inverno do 37, vendo que cada vez a presión sobre o Monte Maior, que torturan as familias para que non lles dean de comer, de que os camiños están todos controlados e non poden baixar, da igual xa que lle poñan pano vermello ou pano branco no porto do Sinal do Pindo para decirlles hai perigo ou non, é difícil baixar, é difícil que lle suban, nada, ven o inverno, ven o frío. Eu sei en que cova estuvo agochado Manuel e Xaquín, o seu irmão. Era unha cova de que vían a casa, pero unha cova inhóspita, dura, coberta cun chan de chalana. Ainda atopamos un anaco de madeira para illarse da chuvia que pasaba sobre a laxe por debaixo. Deciden fuxir. Chegan a Bristol, en Bristol os 13 piden asilo e non lle dan, por aquelo de que Gran Bretaña decidira non intervir xunto con Francia no conflicto. Son devoltos a España e les deciden que queren volver a España republicana e polos Pirineos pasan a Cataluña, integranse na Brigada Lister e avanzan de derrota en derrota hasta a derrota final. Sabemos que Manuel está en Argelès-sur-Mer, no campo de concentración, e a partir de aí é moi difícil trazar a vida de seguir a pista da vida de Manuel. Son como pequenas luces que brillan ao fondo dunha galería dunha mina e que te van conducindo polas tebras. Ademais, alguén como a min, que son escritor, ten que facer un esforzo para contar esta biografía sin novelar, porque non podo reinterpretar as tebras máis que a partir de feitos paralelos de xente que tamén viviu ese momento. El vai a formar parte do Ateneo de Traballo. El consigue escribir unha carta dende o estalage de Trevers en Alemania, no campo do CD, na que conta, a carta non se conserva, pero si a memoria familiar, que estuvo nunha batalla na que tuveran máis avións enriba da cabeza que gaivotas hai no Ézaro un día de temporal, polo que a suposición é que estuveron en Dunkerque, formaron parte desos soldados españois que loitaron hasta o final para que o exército inglés pudera embarcar a súa tropa, cando foron embarcar eles non os deixaron. Si eso é así, eu creo que é así, porque a carta non houve unha batalla semellante con tantos avións na ocupación francesa como a de Dunkerque para que el pudese escribir eso. Caeu na bolsa dos Vosgos, supoño, xunto con todos os soldados franceses, belgas e holandeses que van a ser deportados, feitos prisioneiros de guerra nos campos de prisioneiros alemáns, como decía el en Trevers. Na carta, a memoria familiar tamén conserva unha secuencia casi cinematográfica de Prudencia, a nai de Manuel e de Xaquín. Xaquín consigue embarcar no Winnipeg e marchar a Chile. Os destinos sepárense en algún momento e cada un atopa un camiño diferente, non? Prudencia, a nai de Manuel e de Xaquín, vaille contar a súa irmá Casilda que chegou carta de Manuel e dille: Manuel está moi mal, Casilda, Manuel está moi mal. Ainda estaba en Trevers, ainda non fora levado ao campo de concentración a Mauthausen. Para o campo sale o día 26 de xaneiro de 1941, é o primeiro tren que sae de Trevers, é un dos primeiros trens que chegan ali. Ali vai a morrer o día 16 de setembro de 1941, é dicir, 8 meses despois, e vai a morrer no castelo de Harting, gaseado. O castelo de Harting era un lugar onde os enfermos, antes se comentaba, que non tiñan
curación ou que xente que desde o punto de vista físico ou psicolóxico, non? O sometían a experimentos na procura de formas de levar a cabo a solución final, non? El morreu, e así consta en documentación gaseada. Eu falo aquí en nome de Juan Carlos Rodríguez Castro, de Carmen Rodríguez Castro e de María Isabel Rodríguez Senande, que son sobriños deles e que contan unha historia que ten algo que ver co que decía antes Carmen. No Ézaro sempre se negou que Manuel morrera nun campo de concentración, negaron a familia, sempre dixeron que era unha historia inventada por eles. Cando regresan a xente de Francia, cando pode regresar a xente do exilio despois da morte de Franco, o irmão de Manuel lee no periódico que chegara a Corrubedo un supervivente de Mauthausen. Entón colle o taxi que hai no Pindo e vaise alá, búscao e fala con el, atopa xogando unha partida de dominó e pregúntalle si conoceu a Manuel Rodríguez Louro no campo. Entonces este home que sobrevivira e que chegaba do exilio mirou para ele e dixo sí, estaba na lista, e que por barracóns, según parece, facían listas cos que morrían cada día para que a memoria nunca non se perdera. Bueno, eu creo que é moi importante que traballemos a memoria da xente que non ten memoria porque non son nada, non? E que a única maneira que podemos, eu falaba a semana pasada con Juan Carlos, porque decía, eu nada máis non podo ir, que teño traballo, pero é que a mí dame apuro porque eu non son nada, nin quero arrogarme nada, di el, eu tampouco, son menos son el, non? Pero ella decía que a única maneira que temos de salvaguardar a súa memoria é pronunciar moitas veces o seu nome, non? O único que queda é decir moitas veces o seu nome, porque non foron nada, ao final só foron pó de cinza en campos de cultivo para o xerto da Vermas, non? Nada máis. Temos tamén o caso de Adolfo Bregua, que va a ser presentado por o seu sobrinho Adolfo Vázquez. Buenas tardes a todos y gracias a Memoria Histórica por este acto. Soy una persona un poco nerviosa en fin, voy a respirar fondo. Meu tío Adolfo Bregua Mouriño naceu na Coruña, en Bioño, no ano 1906. Traballaba nun fabriquín facendo caixas de pescado, caixas de madeira, e era o delegado sindical da empresa. Entonces cando empezou a guerra, se salvou polos pelos e se pudo esconder. Estuvo un ano escondido, logo intentou con outros compañeiros marchar a Francia, por motivos que non se saben ben. El non chegou a tempo, se atrasou un pouco, non sei que pasou. Estaba na torre cerca do campo da Rata, iban a coller un barco ali, e cando se estaba acercando ali, pois veo a policía, veo a Guardia Civil que colleran os compañeros. E ao día seguinte apareceron mortos todos. Non sei se eran 4, 5 ou 6 os que marchaban nun barco. Entonces volveu a agocharse estuvo un ano, tampouco non sei exactamente, estuvo agochado aquí na casa da abuela, e pudo coller outro barco e marchar a Francia. Pero ao chegar a Francia o detuveron como refugiado, o levaron ao campo este que falades,
estaban toda esta xente facendo as trincheras e facendo todas estas cosas. Estou ali hasta que viñeron os alemás e os prenderon, os levaron directamente para Mauthausen. El tío xogaba ben ao fútbol. Xogaba ben ao fútbol e os alemás veron que xogaba ao fútbol e querían para o seu equipo e tal. A única maneira é que me poñan na cociña, a min e máis a 2 ou 3 compañeiros. Entonces, sí, que tuve esa suerte. Eso foi un fichaje como os de Ronaldo ou outro xeito que le salvou. Gracias a ele e aos compañeros que estaban na cociña axudaron moito a moitos compatriotas, xente de Toledo, xente de tal, axudaron a moita xente a vivir. Durou 4 anos, o sea, botou 4 anos no campo de concentración. Cando terminou a guerra, estou resumindo moito, non? Cando terminou a guerra, con o capitán, porque luchou en Francia contra os alemás. E o capitán del era un señor catalán que vos sabedes, que escribeu un libro incluso, que teño un libro na casa. Entonces dixo que non quería que colleran os aliados, os que ganaron a guerra, e colleron ele uns 4 ou 5 máis, emprenderon o viaxe a pé hasta Francia, por Suiza, cruzaron os Alpes e tal, tardaron 1 ano e 2 meses en chegar a Francia. E bueno, despois en Francia ele estuvo ali uns anos, estaban ben, tiña unha familia, foi a súa familia, a muller e os 2 fillos que tiña, marcharon para Francia, estuveron ali 3 anos ou 4, me parece, porque non sei moito as fechas ni nada, porque na miña casa non se podía falar de nada desto, porque miña abuela non nos deixaba falar, tiña un medo atroz. Hasta cando empezou a vir a televisión non nos deixaba falar, porque dicía que da televisión nos oía, nos coitaba que villa por nós, que se poñían moi nerviosos, ademais. Xa me perdo. Entonces, en Francia estuvo, xa non sei que digo, tiña un fillo que padecía moito de asma, e o médico lle dixo ali que tiñan que ir para un país para Sudamérica, un país que hubiera calor, que hubiera tal, e marcharon para Brasil. Estuvo en Brasil, e en Brasil pues viveu ben, traballaba de albañil, tiña o seu chalé, vivía en un chaleciño, e bueno, tuvo unha vida bastante agradable. Morreu ali, incluso cobrou unha pensión por Alemania, que foron a médicos alemás ali a miralo, a ver que secuelas lle quedaban, pero el tuvo esa suerte de que estuvo na cociña, estuvo tal, e non traballaba, nin el, nin un señor de Malpica, un de Toledo, que cando estuvo aquí fai 30 e pico de anos, o de Toledo eu aquí, que estuvemos con el, fai 36 anos, me parece ahora, que foi cando estuve meu tío aquí. Botou aquí 3 meses, xa había fallecido meus abuelos, os pais, pero bueno, estuvo con miña nai, a irmán, e outra irmán máis, estuveron aquí 3 meses, eso, o médico alemán o mirou e dice, pero usted está como un roble, usted non tiene nada. E dice, bueno, usted le parece pouco estar 4 años en un campo de Mauthausen de collero, e lle firmaron igual. Así que, en fin, dentro do que escoito aquí, pois meu tío, ora, o que si sei tamén é que axudou moito a moita xente. A moita xente que axudou.
E nada máis, non teño máis que dicir. Moitas gracias. Temos os 4 últimos casos, que é o caso de Antonio Suárez de Malpica. A neta se disculpa por non poder estar aquí por razones de tipo, digamos, familiar. A sobriña, perdón, a neta chamase Ángela, pero va a ler o seu caso, o caso de Antonio Suárez, o investigador Sergio Cas. Hola, buenas tardes. Sí. En primeiro lugar, quero dar as gracias a Ángela, como ben dixo Carmen, que é a neta de Antonio Suárez Blanco, que é a persoa da que vou falar aquí. Quero dar as gracias por deixarnos contar a súa historia, a mí no persoal, porque eu son voluntario dende fai 2 anos, e este foi o primeiro caso que a mí me foi asignado. Polo tanto, supón unha emoción extra, se se pode decir, non? Antonio Suárez Blanco, tamén coñecido como Coruña, naceu en Malpica de Bergantiños o día 6 de maio de 1907. Era de profesión mariñeiro e se había integrado no sindicato da CNT xunto con outros compañeiros mariñeiros coa única intención de demandar a construción dun porto onde poder refuxiarse do mal tempo. Os mariñeiros máis implicados no sindicato veían o que estaba a ocorrer en portos cercanos, en lugares preto de Malpica, coa xente que había colaborado ca República. Polo tanto, toman a decisión de urgir unha escapada antes de sufrir a represión do réxime. Así organizaron 3 embarcacións que non saíron ao mesmo tempo, pero que saíron do mesmo punto. A primeira, que era o Rocío, con 29 homes a bordo, San Adrián, con 26, Ciudad de Montevideo, con 11 homes, do que Antonio Suárez Blanco foi o patrón. E con él iban 3 hermanos, perdón. Eu quero plantear aquí o que tivo que ser para un pobo como Malpica, que nunha noite marchen 66 homes do pobo. Foi a noite do 27 ao 28 de xuño de 1937, a embarcación puso rumbo a Francia, chegando á localidade de Ormanet. El foi deportado a Mauthausen, onde ingresou o 25 de xaneiro de 1941, procedente de Trier. Posteriormente foi trasladado a Gusen, o 8 de abril dese mesmo ano, e foi liberado o 5 de maio de 1945, cando se produciu a liberación do campo. No campo de Mauthausen estivo con outros 2 homes de Malpica, que eran Luis Rodríguez Villar e Antonio Fariña Chouciño. Este último morreu no campo. Ángela, a neta de Antonio, sempre conta que o seu abuelo recordaba un encontro dentro do campo entre eles 3, estando Luis Rodríguez máis o seu avó, que viron de lonxe a Antonio Fariña e chamaron por el e empezaron a gritar que tiña que aguantar todo o que viña. Polo que sabemos agora, Antonio Fariña moriría pouco despois dese encontro no campo de concentración. Polo que respecta a Antonio Suárez, sabemos que tras a súa liberación residiu en Francia, en Venezuela e Nova York, onde, ao ter noticias do indulto franquista e non ter delitos de sangue, decidiu presentarse voluntariamente en 1948 no consulado de Nova York. Sempre contaba que cando se presentou no consulado non fixo referencia a que estivera preso nun campo de concentración, porque alguén lle había comentado que era mellor non dicir nada. A súa volta a España, el 11 de xuño de 1949, foi condenado a 6 anos de cárcere, sendo indultado da totalidade da súa pena 2 anos despois, o 9 de abril de 1951, que é cando finalmente, despois de todo este tempo, pode retornar a Malpica, onde morirá no 79. Seguramente se Ángela estivera aquí podría contaros mellor
moitas anécdotas que viviu co seu avó ata os 12 anos. Ten unha morea de recordos que lle contaba o seu avó con total naturalidade a ela e a Malpica inteira. Cando falaba dos alemanes, cando lle recomendaba que sempre comera carne pola fame que había pasado, que había estado a borde da morte en 2 ocasións cando estivo nas filas para a cámara de gas, salvándose unha das veces porque quedou a poucos números de que lle tocara e outra das ocasións porque cambiou de fila a tempo. Ángela tamén comenta sempre que ten unha carta que un dos seus compañeiros que residía en Francia lle enviou cando el xa estaba en Francia, en Malpica de volta. Na carta o seu compañeiro recoméndalle que lle escribe que ten que Antonio, temos que olvidar porque senón non vivimos. Antonio foi sempre o exemplo de xusto o contrario. El, con moita serenidade e como terapia, sempre recordaba o que allí lle había pasado, contándolle a todo o mundo o que ela vivira no campo de concentración. Nada máis. Moitas gracias. Francisco Pena Romero, de Cabo de Cruz de Boiro, non pode estar hoxe con nós porque está dando unha conferencia o seu fillo en Redondela. Entonces vou ler o texto que va a presentar estos días. Mi padre, Francisco Pena Romero, nacido en Cabo de Cruz, Boiro, A Coruña, el 6 de enero de 1909, fue perseguido tras el golpe de Estado del 18 de julio de 1936, por lo que tuvo que esconderse e intentar huir sin éxito, ya que fue detenido, encarcelado en Santiago de Compostela y obligado a elegir entre el fusilamiento o la incorporación al ejército franquista, optando por alistarse en las filas del mismo, de las que desertó más tarde combatiendo en el ejército de la República. El 2 de enero de 1939 se refugió en Francia y es internado en campo de concentración de Barcarès. Movilizado en la Compañía de Trabajadores Extranjeros número 33, cuando las tropas alemanas invaden Francia en mayo de 1940, en el marco de la Segunda Guerra Mundial, Francisco Pena Romero es detenido el 22 de junio de 1940 por el ejército alemán y confinado en el campo de prisioneros de guerra de Estrasburgo, gestionado por los nazis, donde no fueron respetados sus derechos como prisionero de guerra, amparado por la Convención de Ginebra, y donde permanece hasta el 13 de diciembre, fecha en la que es deportado al KL Mauthausen en Austria, hasta el 13 de diciembre, fecha en la que es deportado a otro campo de Mauthausen en Austria, campo de categoría 3, reservado a los campos con el régimen más duro. Según un decreto oficial, Mauthausen estaba reservado a los prisioneros culpables de acusaciones realmente graves, incorregibles, asociales y convictos por causas criminales, es decir, gente en custodia preventiva, con pocas posibilidades de poder ser reeducada. Periódicamente los prisioneros eran sometidos a selección. Aquellos a los que juzgaban demasiado débiles o enfermos para poder trabajar eran asesinados de múltiples formas o eran conducidos al cercano castillo de Harting, uno de los centros de eutanasia del nazismo. Los primeros 2 meses de su cautiverio los pasa en el subcampo de Gusen y después permanece en el campo principal de Mauthausen, hasta la liberación por las tropas estadounidenses el 5 de mayo de 1945. Soportó un gran sufrimiento, los largos inviernos a base de 20 grados bajo cero, el hambre y las epidemias. Fue obligado a trabajar en la cantera de granito que explotaban las propias SS, empujó pesadas vagonetas llenas de piedras, llevó a compañeros al crematorio que a veces aún estaban vivos. En sus brazos falleció Martín Ferreiro, Álvaro, natural de Quireza y concelleiro de A Coruña y abuelo de José Luis Salamán, que está aquí con nosotros. Tras su salida del campo, tardó años en recuperar la salud y hasta que le sorprendió la muerte en la ciudad de Vigo, le acompañó a la misma pesadilla, el sonido de las botas de los nazis. El gobierno franquista, que detectaba el poder en España desde la finalización de la Guerra Civil de 1939, tuvo conocimiento de que Francisco Pena Romero y otros miles de españoles más fueron hechos prisioneros de los nazis, sin que en ningún momento se preocuparan por su situación y por la salvaguardia de sus derechos. Firmado el hijo de Francisco Pena Romero.
José Alvedro Villaverde va a ler o seu texto na investigadora Nieves Villar. Buenas tardes. José Alvedro Villaverde era un veciño daqui da Coruña que naceu en 1907 aí no barrio de San Roque. Bueno, da súa familia pouco sabe do que lle pasou alá polas terras de Francia e todo iso. Sabemos da súa historia sobre todo gracias á irmá da que era a moza de José Alvedro Villaverde e que el xa tiña unha filla aquí, entonces hai un neto. Pois criado aí na zona de Peruleiro con unhas tías e a súa avoa materna, porque xa tiña outros irmáns e a súa nai non podía facerse cargo del totalmente, pois levou unha vida bastante boa relativamente, porque as súas tías traballaban, así que nunca lle faltaba de nada. Chegou a estudiar, tiña incluso licencia de caza, contan que hasta tiña un furón co que cazaba nos coellos, e que sempre iba ben vestido, que era todo un señorito. Houve un momento no que coñeceu a Chiruca, que é a irmá de Carmen Seijas, da que nos dixo a historia, e aínda que nunca chegaron a casar, tiveron unha filla en 1932 a que ela adoraba e da que se encargaba a pesar de que non vivían xuntos. Pero co inicio da Guerra Civil, pois a súa vida deu un gran xiro, xa que lle tocaba ir a loitar, ir á guerra. Entón as súas tías decidiron mandalo a Francia, xa que tiñan algo de cartos, para poder salvar a vida. E o que son as cousas da vida que a partir de aí, máis que salvar a vida, pois acabou a súa vida en Gusen tamén, no subcampo do campo de concentración de Mauthausen. A familia da muller pouco máis soubo del, non sabía que lle pasou en Francia, non hai prácticamente nada máis ata que chegou a carta da súa defunción. E o que sabemos do que puido pasar por alá é gracias ás bases de datos que atopamos en internet e que sabemos que foi feito prisioneiro polos alemáns, supoñemos que estaría tamén nalgún campo de concentración francés previamente. Mandaron no Stala a prisión de Krens-Neisendorf, non sei alemán, co número de prisioneiro 30.998 e que posteriormente foi deportado ao campo de exterminio de Mauthausen o 19 de decembro de 1941. Ali conseguiu sobrevivir pouquiño máis dun ano e faleceu un 24 de xaneiro do 43 en Gusen. Iso que sabemos dele. Para rematar, decir que estamos facendo unhas pequenas publicacións, xa fixemos de José Saiz coa colaboración da familia e agora, bueno, faremos tamén de Manuel Rodríguez Louro, que nos contou aquí xa Francisco Fernández Naval, de Antonio Suárez, tamén vamos a hacer unha pequena publicación para recordalo, e tamén sobre Martín Ferreiro. Aproveito tamén para dar as gracias a Antonio Díaz e a Xosé Luis Martínez porque nos van a axudar a falar desa etapa de Martín Ferreiro como concelleiro no Concello da Coruña, como concelleiro de Obras Públicas, precisamente en ese momento republicano donde tanto interés tuvo urbanismo, etc. Todos os libros están a punto de salir, a colaboración de todas estas personas, por suposto, é totalmente solidaria e, bueno, contamos con xente moi importante e moi interesante. Quería darlle as gracias especialmente a José Luis Alamán porque hoxe é un día moi importante para él, non podo decirlo, porque acabo de ser abuelo hai 5 horas, entonces... y decir que, bueno, a veces pasan na vida cosas moi fermosas e moi bonitas e, bueno, é unha alegría que nos dá tamén a veces ao lado de tanto sufrimento que han tenido. E antes de rematar tamén dar as gracias a Dunia Ekan que nos acompaña hoxe aquí, ela ven de Bélgica e a neta tamén dun deportado e sempre nos acompaña en estes actos. Moitas gracias, Dunia. Damos a palabra entonces a José Luis Alamán, neto de Martín Ferreiro. É unha honra estar en esta casa de unha familia moi querida polo meu avó.
Voume olvidar un pouco. Eu teño un pequeno truco cando Carmen me require para dicir unhas verbas ou algo, que escribir unhas notas, uns apuntes. É o meu truco para non emocionarme, pero hoxe estamos en familia e vou a facer o esforzo de olvidarme das datas, porque as datas penso que non teñen maior interés. O que interesa son as historias humanas destes homes singulares. E meu avó Martín naceu en Quireza. Sabedes que é a terra da Rapa das Bestas, unha terra verde pétrea. E o seu pai era artista canteiro. Está na enciclopedia de arte de Galicia, ten por Galicia cruceiros e tal. El creceu na Pedra. Curioso destino, porque el despois foi morrer en Gusen, a canteira da morte do inferno, non? O que é a vida. Xa de pequeno medrou con as súas irmás e irmáns. A súa nai chamábase Manuela e o seu pai Xosé. A veces, cando penso en el, recordo a veces aos nosos fillos, como os protexemos e tal. Contan de meu avó que con 16 anos juntaba rapaces, amigos das aldeas colindantes, íbanse a Asturias, no Brán, a traballar de canteiros na Pedra. Hai unha anécdota que meu primo Ismael, neto de Martín Ferreiro, que é arquitecto, tiña que facer unha cúpula, unha semiesfera de pedra, e non sabía como facela. Entón o home colleu unha laranxa e con un coitelo foi cortando os gaxos e douse conta como tiña que cortar a pedra para facer aquela cúpula, non? Aos 30 anos chegou a Coruña. A Coruña, supoño que ela vería como unha utopía liberal, aquela cidade vanguardista. Na Coruña conoce a miña avó, a Palmira, unha persona moi especial, Palmira Ramil Melín. E tiveron 5 fillos: Pepe, Eva, Martín, Blanca e Olga, que era a cativa, que era a miña nai. Chega a Coruña, faise socio do Casino Republicano, adquire os seus compromisos políticos, entra no Partido Radical Socialista, tamén na Esquerda Republicana despois. E ainda fai pouco, grazas ao traballo encomiable de la Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, ainda entereime de que foi tamén da Liga dos Dereitos do Home. En aqueles anos foi concelleiro e teniente de alcalde na corporación de 1931 con Ángel Senra, e en 1935 con o seu querido amigo Suárez Ferrín, os dous irmáns Suárez Ferrín, Alfredo e Julio, que estaban en esa corporación. Despois abrironse os infernos. Chegou o exilio, a tortura e a morte. A miña nai foi a que me mantivo o recordo de meu avó. Me contaba de cativo que a única vez que vira chorar ao seu pai foi cando o seu irmán Antonio, que tamén despois foi mestre de obras como el, e foi detido, o disfrazou con unha camisa azul para cruzar a fronteira. Intentereime tamén moi fai pouco que un sobrinho deles, do seu irmán Antonio, o enviaron por diante con un carné falso de falanxista a ver se cruzaba ou non cruzaba, e foi con éxito.
voltou. Entón foi cando o meu avó cruzou. Despois, meu avó cruzou, salvouse de momento, pero detiveron a seu irmán e a seu sobrinho, aos dous. Cruzou a Levante Cataluña, perdón, cruzou a Portugal, e dali cruzou a Francia. En teoría estaba salvo. Isto é algo generalizado en todos estes homes singulares. Podía haber fuxido, tiña un irmán en Cuba, tiña amigos, pero en vez de salvar a súa vida, volta a Levante Cataluña para seguir defendendo a República. Remata aquel inferno daquela guerra e, como todos sabedes, máis de medio millón de españois cruzaron a fronteira de Francia, entre eles o meu avó. Estuveron no famoso campo de Ardialés-sur-Mer. Aí empezan un pouco as datas e a lenda de meu avó. Se estivo, non estuve na Resistencia. O que sí está aprobado é que axudou a reforzar a liña Maginot por sus conocimientos de construcción, porque era mestre de obras. Desde ali, a miña avoa, que merece mención aparte, a súa dona Palmira, recibe cartas do meu avó facéndose pasar pola antiga mestra dos seus fillos. Son cartas que eu non sería capaz de ler párrafos ora aquí porque non remataría esta intervención. Nalgúna delas lle dice a miña tía Eva, que tiña 16 anos, a felicita polo seu cumpleaños como mestre, que lle gustaría depositar un beso na súa frente, a seu fillo maior Pepe, que había rematado o bachillerato, e o animaba a seguir estudiando, e lle decía que non se preocupara se ahora non tiñan medios para que poder ir á universidade. Por suposto que non. A miña avoa Palmira se quedou sin ningún ben. Saliu adiante cos seus fillos a base de forza e o mellor tamén porque era filla de cigarreira. Meu avó é detido en Estrasburgo e o envían a Mauthausen. A pouco tempo, Mauthausen non aturaba con tanto asesinato, como sabedes, e foi enviado a Gusen, como decíamos antes, conocida por a canteira da morte do inferno. En un acto, no derradeiro acto que tivemos no Concello da Coruña, eu, lendo, decía que ali non existía Deus, solamente os nazis e as súas víctimas. Sobrevive increíblemente 11 meses e morre nos brazos de o pai de Francisco Pena, que aínda o 3 de abril lle pude dar un abrazo e entereime que non o sabíamos, que o noso avó había morto nos brazos do seu pai. Eran homes singulares. Como decía antes, é increíble. Dentro de todas as nosas familias, todos sabedes que hai opinións para todos os gustos, non? Hai xente de todos os pensamentos e todas as ideoloxías. Dentro da miña familia ainda hai quen di que, como os decía, cando estaba en Francia, por que non marchou, por que non se salvou?
Por que non pensou en sus fillos? Él era un home de principios, evidentemente. Había entrado en política dun feito moi curioso. Isto non está aprobado. Isto me dice miña nai. Parece ser que os seus compañeros, mestres de obras, os canteiros, albañiles, que de un xeito o forzaron a meterse en política. E dixeron, Martín, métete en política que ninguén mellor que ti nos vai defender os nosos intereses. Simplemente para rematar, e sobre todo nestes momentos que vivimos, isto sí que quería ler, que non quero errar, unhas verbas que tamén leía o pasado 3 de abril na casa do noso concello de Beto Barreiro, cando di: vela aquí o que escribo aquí que se domina o mundo, mas os povos tiveron a derradeira palabra. Porén, que ninguén cante victoria destende, porque o ventre onde surdiu a besta inmunda aínda é fecundo. Gracias a todos. Eu creo que con este final non hai moito máis que decir, máis que darlle gracias a todos por acompañar as familias e os familiares. Bueno, quería pedir antes de marchar se nos podemos facer aquí unha foto cos fotografías. Podémosla poñer aquí, tanto os investigadores como os familiares, por favor, e nos pasas as fotografías. Sí. Moitas gracias a todos.